Ola, boas, benvidos e benvidas a un novo tutorial. Neste caso o que vou explicar é como debemos, dende o 2 de maio de 2019, entregar os partes de baixa, os partes médicos de alta e de baixa. Agora hai un novo sistema que é só a través da rede, a través de internet, non podemos xa entregalos presencialmente. A miña opinión sobre isto é que deberían seguir mantendo a opción de presentalo presencialmente, xa que xa me diredes como fago se, por exemplo, estou ingresado agora mesmo e teño que mandar o parte de baixa dentro de 3 días. E igual me deu, pois non sei, un infarto ou algo que non me permite comunicarme co exterior, pois non sei moi ben cal sería a opción se ninguén da miña familia soubese isto. Non sei, supoño que o centro acabaría enterándose, avisando e tal, pero en principio penso que sería óptimo deixar tamén a opción de presencial. Pero ben, como de momento non está, o que temos que facer para presentar agora os partes de alta ou de baixa é ir á páxina da Xunta www.xunta.es/datos persoais. Ben, imos a esta web e introducimos os nosos datos de usuario para entrar. Vedes que xo teño marcado, podes entrar tamén coa chave 365 se o preferides. Vou entrar co usuario de educación. Pulsades en entrar e ides ver que agora aquí en datos persoais aparece unha nova pestana que antes non estaba, que é esta de aquí, comunicación de partes. É aí onde temos que pulsar. Ides ver que aparece unha serie de información, vale? O máis importante é que para entregar o parte médico de baixa temos 3 días, contados a partir da data de expedición do parte, pon aquí. Se temos partes de confirmación da baixa sucesivos, pois temos tamén 3 días contados a partir da data de expedición do parte. E por último, pos partes de alta temos que presentalo dentro das 24 horas seguintes a que nos la dean. Ben, unha vez dito isto, vedes que aquí aparecen os vosos datos, non? O centro de destino, o número de seguridade social, etc. Ben, para engadir un parte o que tedes que facer primeiro é escanealo no vosso ordenador, vale? Eu, por exemplo, teño aquí xa agardado parte de baixa no meu ordenador, porque xa o escaneei. Entón o que temos que facer é pulsar aquí en engadir. Aquí seleccionades se é un parte de alta ou de baixa, no meu caso sería de baixa, e pulsades que o iniciades, por exemplo, no meu caso, pois inicio o venres 3 e en principio teño ata o venres 17. Se o venres 17 mo renovasen, tería que volver a facer isto, lóxicamente. E aquí buscades no voso computador o parte de baixa, vale? No meu caso teño aquí, vale? Parte de baixa, dadeslle a crear e o que vai facer é subírvolo á páxina. Eu non lle vou dar porque xa creei un parte de baixa antes, entón o que vai pasar é se pulsades en crear, que ides ver isto, vai vos dar isto, vale? Vai vos poñer que tedes un parte comunicado que é de baixa cando se inicia, cando remata e cando comunicastes, vale? Eu isto xo fixen antes porque quería probar a ver como funcionaba. Pensei que non sería tan sinxelo como darlle a crear, pensei que habría unha ventá de confirmación de se realmente desexa enviar o parte ou algo así, pero non había nada. Entón eu, como vedes, agora mesmo comuniquei unha baixa e o meu parte, como ides ver agora, é un pouco particular porque é unha foto do sindicato. Entón espero que non me boten moita bronca por andar probando isto, pero como eles non fan tutoriais para explicalo, pois tiña que probar de alguna maneira. Entón, dende aquí van as miñas desculpas para os funcionarios que se atopen co meu parte de baixa e co foto da ciga como documento de parte. E ben, nada, isto é todo. Como vedes, é bastante sinxelo. Saúdo.